Saúdos, que tal como están? Galicia chora hoxe as consecuencias dun domingo negro marcado pola loita desesperada contra o lume que deixa 4 mortos e milleiros de hectáreas calcinadas. Na xornada de hoxe continuaban activos medio cento de incendios, unha vintena deles próximos a vivendas. A peor parte levouna ao sur da provincia de Pontevedra, cercada onte polas lapas. Tampouco Santiago e comarcas se libraron dos incendios, aínda que a situación non chegou a ser crítica en ningún momento. Compostela segue en alerta, aínda que, como confirman dende o goberno local, o risco de incendios na comarca é menor que noutras zonas de Galicia. Durante a xornada de onte rexistráronse lumes en Brión, Negreira, Val do Dubra e as parroquias compostelás de Verdía e Grixoa. O primeiro no Rial, en Brión, onde as lapas chegaron a menos de 100 metros das casas. Pouco despois saltaba a alarma no vertedoiro da Grixoa, cun lume non forestal que se propagou rapidamente polo forte vento e que foi controlado polo persoal do complexo. Tamén foi extinguido con rapidez o incendio de Verdía. Máis virulento foi o lume de Portomeiro en Val do Dubra, o igual que o rexistrado no Monte Corzón en Negreira, onde os traballos de extinción se prolongaron durante horas. Hoxe, dende o goberno local, pedían unha reflexión a fondo sobre os cambios que precisa a nosa política forestal. Non podemos seguir botando balóns fora, pois poñendo a culpa nun pirómano ou noutro pirómano, ou no tempo, ou no clima, ou non, que tamén ten que ver, indiscutiblemente. Pero hai un problema de fondo estrutural que como organizamos o noso rural, como organizamos o noso monte, que plantamos, que posibilidades de vida lle damos ás persoas que viven nel e como poñemos en valor para que este tipo de problemas non volvan a acontecer. Moi críticos tamén dende o BNG, que acusan a Xunta de non estar á altura das circunstancias na prevención dos incendios forestais. Que hai un problema estructural de fondo que se non se aborda, pois nunca se vai a solucionar, que ten que ver co abandono dunha parte importante do noso país, do abandono de explotacións agrogandeiras, dunha política de monocultivo do eucalipto ao servicio dunha única industria prácticamente e uns servicios de extinción non profesionalizados, descoordinados, sin un mando único que desde logo non responden ás necesidades que ten unha das zonas de Europa con máis incendios forestais. Por lo tanto, nos creemos que o goberno galego estivo ausente e que non estivo á altura das circunstancias. Ademais de amosar a súa solidariedade cos afectados polo lume, os socialistas condenaban a actividade incendiaria rexistrada nas últimas horas. Nos o primeiro que hai que decir é que, dende logo, rexitamos todo tipo de actitude dos que provocan precisamente estes lumes, e o que hai que facer, como tamén dixo Patricia, é claramente avaliar se se cumpriron todas as instruccións que marcan os protocolos, e se estas non foron así, pois chegará o momento de pedir as responsabilidades correspondentes. En parecidos termos falaban dende o PP, sinalando que o de hoxe ten que ser tamén un día de denuncia dos desalmados que causan os lumes. Tamén hoxe é un día de denuncia contra esas persoas, eses delincuentes, eses desalmados que, aproveitando un fenómeno meteorolóxico adverso como é un furacán como Ofelia, aproveitando esa seca e aproveitando tamén pois a noite, prenden lume pois as sabendas de que pode acontecer o que aconteceu, por desgraza, onte na nosa comunidade autónoma. O goberno galego, reunido en sesión extraordinaria, decretou 3 días de loito polas 4 persoas falecidas nesta vaga de lumes. Durante a xornada de hoxe continuaban activos algo máis dun cento de incendios. 15 deles chegaron a ameazar as vivendas próximas. Nunha declaración institucional, o presidente da Xunta denunciaba o terrorismo incendiario que estamos a sufrir. As galegas e os galegos non nos imos dar por vencidos, nin contra os incendios, nin contra os incendiarios, porque Galicia está farta dos incendiarios que de forma continuada e constante atacan ao noso patrimonio e agora, ademais, atacan as nosas vidas. Galicia está farta de ter que vernos ameazados cíclicamente por incendiarios que se valen das condicións meteorolóxicas cada vez que teñen ocasión, e iso non o admitimos. O presidente do goberno, Mariano Rajoy, desprazouse a Galicia para seguir de preto a situación causada pola vaga de incendios. Pendentes da vaga de lumes, falámosles de emprendemento empresarial e que o PP vai pedir no pleno a adhesión de Santiago ao plan Doing Business que vende asinar a Xunta e a FEGAMP.
Fegamp e Xunta veñen de unir forzas para a creación de empresas co programa Doing Business, un convenio que prevé bonificacións fiscais de ata o 95% no IBI. O PP de Santiago quere que o noso concello sexa dos primeiros en adherirse ao plan para facer da nosa cidade un lugar atractivo para asentar empresas. Isto permitiría que as empresas pois tiveran claro que Santiago sería un concello atractivo para realizar estes investimentos e isto permitiría tamén, no caso de que o Concello de Santiago pois se adhiera ao convenio marco, que naquelas convocatorias de axudas para emprendemento lanzadas pola Xunta de Galicia a partir do momento en que o Concello de Santiago estea adherido a ese convenio marco, Santiago tería un tratamento, digamos, prioritario na concesión desas axudas por parte da Xunta de Galicia. Todo isto mentre os socialistas levarán ao Parlamento galego unha nova batería de iniciativas para exixir un cuarto xulgado do social para Santiago. O colapso das salas compostelas é tal que estáse a citar con prazos de ata 3 anos. No 2017 creáronse 5 novos xulgados en Galicia, ningún en Santiago, e as previsións non son boas de cara a 2018 sen visos de creación dunha nova sala no noso partido xudicial. E por iso que os socialistas volverán presentar no Parlamento galego unha batería de iniciativas para exixir o cuarto xulgado do social, e que a conxestión que soportan as 3 salas é moi superior á media. En Santiago hai unha situación, digamos, especial, hai só 3 xulgados e o máis lamentable é que algúns deles están citando para xuízo con un período de 3 anos nos que os cidadáns están defendendo ou non van poder defender os seus dereitos de maneira axeitada. E ao final os dereitos de cada un valen o que vale a súa efectividade. Para que se fagan unha idea, os asuntos pendentes de finalizar nos xulgados do Social de Santiago son máis que os xuizos pendentes en Ferrol, Ourense e Pontevedra xuntos. Dende UGT denuncian que os funcionarios do noso partido xudicial non dan feito. Hai 3 xuíces que lle están senalando vistas, hai 3 xuíces que lle están pasando sentencias e estes funcionarios non dan feito, literalmente non dan feito, porque onde teñen que traballar con un xuíz están traballando con 3. Están traballando con 3. Se non se nombran estes funcionarios, dificilmente se pode sacar o traballo. Eles non poden. En Coruña, volvemos cos agravios comparativos do que está a pasar aquí, en Coruña, polo mesmo, hai un xulgado de apoio. En tales momentos en Coruña hai un xulgado do social de apoio, co seu xuiz, co seu letrado da Administración de Xustiza, con un xestor e con 2 tramitadores e un auxilio. É dicir, por que ali se nombra e en Santiago non? Por que se fai en Coruña e en Santiago non? A cuarta sala do social non é a única demanda que existe no Partido Xudicial de Santiago. Dende o PSOE piden a creación dunha terceira sala do contencioso administrativo, dunha sala do mercantil e dunha especializada en violencia de xénero. Todo isto nunha xornada na que a Facultade de Medicina celebraba o seu patrón e facía o estreando novo decano. Julián Álvarez Escuredo presidiu xunto co reitor da USC, Juan Viaño, os actos de celebración que incluíron a inauguración dunha exposición sobre a ensinanza da anatomía. A Facultade de Medicina da USC celebrou hoxe a festividade do seu patrón, San Lucas. Os actos comezaron co descubrimento dunha placa dedicada ás persoas que doaron material á biblioteca. Este foi o primeiro acto institucional de Julián Álvarez Escudero como decano desta facultade. Tamén acudiu o reitor da nosa Universidade, Juan Viaño. As celebracións continuaron cunha lección maxistral pronunciada por Javier Jorge Barreiro e cunha homenaxe aos 3 decanos que se despiden da facultade, Javier Jorge Barreiro, Andrés Beiras e Juan Gestal. Despois inaugurouse unha exposición titulada Evolución da imaxe na ensinanza da anatomía dende o século XVI ata a actualidade. Por terceiro ano consecutivo volve aos centros socioculturais da cidade o programa 12 Doces do Outono. Trátase dunha proposta pensada para que as familias compostelás gocen dos domingos de novembro mesturando ocio e cultura. A concelleira de Centros Socioculturais presentou hoxe a terceira edición do programa 12 Doces do Outono, unha proposta que levará polos centros socioculturais da cidade un total de 12 espectáculos pensados para que as familias compostelás gocen dos domingos de novembro dunha maneira diferente. A idea é combinar teatro, música, circo, danza ou monicreques ca gastronomía propia do outono e, de paso,
que os veciños coñezan outros barrios da cidade. O máis especial e o máis bonito desta programación é ver como a xente se vai sumando de domingo a domingo porque quedan contentos, non? Ca programación e iso conleva que vayan percorrendo e vayan coñecendo os centros de todo o concello que son moitos, non? E que poidan achegarse a lugares do contorno urbano e do rural e que os veciños e as veciñas acollan a estes novos visitantes con tanto agarimo, pois é un placer. Cada domingo de novembro ofreceránse 3 espectáculos nos distintos centros socioculturais do casco urbano e o rural. O encargado de abrir o cartel será o Pozo das Señoras, da compañía Rilo e Penadique. A entrada é de balde ata completar o aforo dos centros. Despois do espectáculo ofrecerase unha degustación cos produtos típicos do outono. Saibamos de seguido se imos ter as ansiadas chuvias que Galicia necesita. Os detalles de seguido da man de Meteo Galicia. Mañá teremos en Galicia ceos parcialmente cubertos con chuvias na metade leste. Pola tarde entrará unha nova fronte deixando ceos cubertos e chuvias que comezarán polo litoral e se irán estendendo cara ao interior. As temperaturas baixarán e o vento soprará moderado do suroeste. Non se agardan cambios pro mércores, teremos ceos parcialmente cubertos con chuvias intermitentes máis probables nas primeiras e derradeiras horas do día. As temperaturas volverán baixar, o vento soprará frouxo do suroeste. O xoves seguiremos na influencia das borrascas situadas ao norte de Galicia. Teremos ceos cubertos con chuvias probables en calquera punto da comunidade. As temperaturas non cambiarán e o vento soprará do suroeste con refachos fortes pola tarde no litoral norte. Mañá teremos en Santiago ceos parcialmente cubertos durante toda a xornada. As temperaturas estarán entre os 12 graus de mínima e os 18 de máxima. Mais do mesmo o mércores con chuvias intermitentes ao comezo e ao final do día. A temperatura mínima volverá a ser de 12 graus e a máxima de 18. O xoves volveremos necesitalo para augas, teremos chuvias durante toda a xornada. Os termómetros non baixarán dos 12 graus nin subirán dos 18. Toca repasar algunhas actividades interesantes que se desenvolven na cidade na nosa axenda cultural. Temos outras propostas, desta vez deportivas, que achegarlles na nosa axenda de lecer. Estas foron as noticias máis destacadas do luns en Santiago. De seguido chega a información deportiva da man de Silvia Castiñeiras co programa Punta e Tacón. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.